Tiempo teño para acabar con todo, según un señor presidente. Ese indigno presidente que é capaz de creer que os tratamentos para salvar a vida da xente son tratamentos graciables. Hai que darlos a que o necesite en punto e non hai que poñerse a contabilizar cada costo en operación, senón se sirve para salvar a vida da xente ou mellorar a súa vida. Pero claro, tamén quero acabar pronto porque intervindo neste momento me estou perdendo ese proceso de adulación ao líder que se produce na sala de come de balde nestes momentos donde unha parte importante do Partido Popular adula a ese presidente que veu aquí a tomar yo pelos galegos y a no respostar a las preguntas de oposición. Por lo tanto, también lamento profundamente ese momento de valleta y de fregona que vostedes acontece habitualmente. Si tengo alguna molestia, me gustaría que igual a mí me echame orden cuando me molestan, los demás también me echame orden. No digo que a mí no me diga nada, pero digo que temen los demás, a no ser que se sea vostede o al gandur do Parlamento galego. Recordad, es verdad que el árbitro que tuvo un mal recuerdo para una selección do Estado. Perdón. Ah, para española, digo do Estado, creo que o Estado español, creo que non falei mal, non? Non falei mal, o Estado español, o Reino español. Ah, o veu, va, perfecto, eu non o vin. Pero digo, porque así a cuestión. Bueno, falábamos hoxe de dereitos dos traballadores, de traballadores públicos, e onte vivimos aquí unha manobra de mentiras e de un proceso donde a mala copia da señora Paula Prado, o señor Tellado, facía unha listaxe das supostas acordos e melloras que tiña o Partido Popular ao respecto aos traballadores públicos. E falaba duns acordos que, por certo, me gustaría saber onde están, porque no Real Decreto, no Boletín Oficial de Galicia non están, nin no acordo firmado coas centrais sindicais aparecen, nem máis, algún dos acordos que se firmaron coas centrais sindicais por parte do señor Valeriano non se recolleron aquela lei que se debatía onte. Que casualidade máis estrana. É certo que algunhas das plantexamentos que facía aquí hoxe o señor Teñado se lle trasladaron aos traballadores públicos mediante un correo electrónico, pero como un elemento graciable que en todo caso pode ser eliminado en cualquier momento porque non consta en ningún decreto ni unha norma a que un se poda acoller cando, por exemplo, de forma unilateral o retire o propio goberno, ao respecto, por exemplo, da conciliación das persoas con tratamento de quimio e radio. Eso foi unha das grandes acordos que nos veo a presentar aquí o señor Tellado, a posibilidade de que os que teñen tratamento de quimio e de radio, pois podan ter a posibilidade de adaptar o 25% da súa xornada. Mira, eu que sufrín algún destes tratamentos sei que non necesitas adaptar a túa xornada, porque habitualmente estás de baixa porque non eres capaz de ir a traballar cando estás nun tratamento de quimio e de radio, pero bueno, se vostedes creen que é un avance nos dereitos laborais, pois vostedes sabrán do que estamos a falar. Pero o que é grave é que o mesmo Partido Popular que puxo, digamos que como muro defensor dos seus recortes aos traballadores públicos, incluso chegando a acusalos da situación e poñendo a sociedade contra eles por declaracións do Partido Popular, cando os únicos que poden garantizar os servicios públicos de calidade son os traballadores públicos, son os que agora nos dicen que están traballando para recuperar os seus dereitos. Pero que todo eso é mentira, porque non só non é capacidade dos traballadores públicos recuperar os seus dereitos, sino que o Partido Popular, dende aquela rebaixa do Partido Socialista, foi continuando nos recortes salariais, nun recorte que significa que a día de hoxe os públicos do conxunto de Galicia cobran un 30% menos de antes da crisis. Por lo tanto, hai un recorte moi evidente. Pero, ademais, os traballadores públicos veron afectados as súas vacacións, os seus permisos, a incapacidade, por exemplo, para descansar un de cada dous fines de semana, por exemplo, nos traballos a turnos. Todo eso foi por mor dos acordos do Partido Popular. E, por lo tanto, nosotros o que queremos decir ao Partido Popular é que o que ten que facer é acumular e eliminar todos os recortes que fixeron os traballadores públicos. Porque o Partido Popular se comportou como un mal empresario. Por certo, anticipando o que faría despois na súa reforma laboral. Que decir, existe un convenio colectivo de aplicación aos traballadores públicos e eu me lo salto, compoño unha norma e elimino a negociación colectiva e os acordos cos sindicatos simplemente porque o decido eu de forma unilateral. Eso demostra cal é a concepción dos dereitos laborais que ten o Partido Popular. E nosotros creemos que é necesario, canto antes, devolverlle a dignidade aos traballadores públicos, pero tamén devolverlle o salario e o que lle foi roubado dos seus salarios, porque é fundamental para este país que recuperen poder adquisitivo de tal forma que tamén puedan activar a economía. Hai que recordar que os traballadores públicos da Xunta de Galicia, sobre todo os das súas categorías máis baixas, da C para baixo, están entre os tres que menos cobran do conxunto do Estado. É dicir, estamos nas peores, digamos, brechas salariales ao respecto do Estado con outros traballadores públicos de outras comunidades autónomas. Pero para rematar, únicamente nos fixemos unha alegación ao Partido Socialista ao respecto da derogación da Lei 1 do 2012, porque non vai a ser que coa delegación aproveite o Partido Popular para repoñer o plus de altos cargos. Nos, desde logo, esperamos que eso non sexa así, porque aquilo foi unha aberración, esperemos que non utilizando esta proposta que foi o Partido Socialista, o Partido Popular utilice ese plus de novo de esos altos cargos, porque sabemos que o Partido Popular
Popular, los recortes son para otros. Para ellos no suelen ser los recortes ni para las empresas que defienden. Por lo tanto, no os vamos a apoyar la iniciativa, a pesar de que no se acepte nuestra enmienda, pero entendemos que el objetivo no debe ser ese, y el objetivo debe ser reponer los derechos y el salario o consciente de trabajadores públicos que fueron atacados directamente por el Partido Popular. Un Partido Popular que, cuando se comienza torturando a verdad, como se torturó aquí a verdad respecto de los recortes de los trabajadores públicos, se acaba también torturando a los trabajadores públicos de este país, que son torturados en consellerías, por ejemplo, como a do persoaxe de Ferrol. Más nada, e boas. Gracias, señor Fajardo. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego, señora Paz.